agora sí, agora sí que temos audio, por fin, arranxado. Agora sí que sí. Bello sí, Agado. pero manco non, eh? Ah. Eh, eh? Estábamos cunha, unha pregunta capciosa, a típica pregunta capciosa que fago sempre, e por certo, acabo de dar conta que non abrí, que non abrí as notas donde tiña todas as preguntas, entonces vou abrir mentras xa fago, vale. porque xa seina. Eh, chícharos, sí ou non? Chicheros si sí ou non, o que respondín e quedou no olvido para sempre en eh, esa primeiro nese primeiro intento, pois pues chicheros de pequena teñálles moita moita manía, de verdade que non eran o meu, pero recentemente estoume reencontrando co mundo do chichero e eh, de dicir que me gustan. De feito a miña familiar ríese bastante de min por iso porque de pequena era, bueno, moi Era esa típica hated. que facía facía Ay facía repartición, no, repartía, a, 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 cenor gracias. a cenoria para un sitio, os chillar. ensaladilla, todo. sobre todo, de Ay, que os que os que non vos gustan os chícharos Se vos mola ensaladilla tedes un problema serio, sí, sí, eh. Sí, sí. Porque aí, porque sí. ahí además están mestos, eh, non hai Eu non lle voto poucos, polo menos. Eh, outra outra das preguntas tópicas que tamén adoito facer é hmm, praia ou montaña? Pois eu aí praia, porque sempre vivín na montaña, e a praia tiña como un obxectivo de verán, e diría praia, porque vivín menos a praia. Entón, teño aí máis mitificada o mellor. Unha cousa, Carmela, tites o Twitch aberto? Eu teño o Twitch aberto. Estamos en directo? Estamos en directo. Vale, perfecto. Pois, sendo así, non hai problema. É que hai cero espectadores. Estamos tamén aquí. sí es coita de Acabo de poner un chío porque claro, como es acabamos de chata. volver sí, sí, sí. como acabamos de volver eh, igual ahí, la gente eh, está un poco por ahí. Pero bueno, poco a poco <risa> <risa> Recolectaremos decía, a diría, de antes Decía a ver, podía ser peor, eh, podríamos llevar 20, 20 minutos vendo inicio de troll dos en bucle. Pero bueno, en fin. Eh, imos con otra pregunta, ¿vale? que a de aldea vila o cidade. pois case me quedaría no medio, na vila, nin tampouco gran gran cidade que ás veces pois un pouco abafante. Eh, nin abafante, no mellor aldea, eu creo que vila. Vila. Das fedas. Moi ben. Eh, entre entón, entre agora déixame déixame un momento porque vou poñer eu tamén o, o chío, Porque vale. penso que isto está nos troleando hoxe o xo sistema moito, eh. Bastante. Bastante, verdad? Bueno, uns pequenos problemiñas técnicos. Sempre se tuveron. En ecos de xigantes somos expertos. Vai ser iso. Pero, sempre todo bon streamer ten que ter en algún momento se use falliños do directo. Se senón... Vai ser iso o problema, eh? ese vai ser, vai ser o problema ser, Que ter unha xigante aquí De ecos de xigantes E como en... ecos de xigantes sempre o soubo Pois tiña cabelos vai, claro, ser. vai ser. iso. Foi todo guionizado eh? Claro. non, é, Troxe no eu, troxe no eu para, para que vexades como é a realidade do streamer cotidiano. Non todo pode sair ben. Nunca. Contame, Carmela, agora que estamos os dous bots, mas ti e eu... Eh, bueno, boa quen, compaña. é Carmela Cela? Pois Carmela Cela na actualidade é unha doutoranda no Centro de Biología Molecular Severo Ochoa que votali ali pues, as súas horas que as súas celuliñas e que no tempo de entremedias pues, fai un, chisco de divulgación científica onde lle deixan Pois pues, agora no Twitch cos compañeros de Cos de Xigantes outras veces no Youtube das mencas miñas amigas da carreira as miñas cármenes e outras veces en solitario que iso cada vez menos porque non me chegan as horas do día para, para tantos fregados a verdade é que, é, que é demais, é demais A xente, claro. É demais, é demais. Temos a manía, temos a manía de facer dúas tres comidas diarias e de ter internet, Netflix, estas cousas e ao final, claro, os cartos van e hai que ganalos por algún lado. Si, sí. eh, hai que vivir de algo. Si, sí, si, sí, si. Sí. En que momento? En que momento? Carmela Entí. Cela, Carmela Cela, a, pe, a nena pequena ou non tan pequena, <laughs> ollo En que momento te diche conta? Quero ser dixeche. Mamá Quero ser bioquímica. Mamá, que pues, un... poderíamos chamar a miña nai en directo porque eu creo que la se lembra tamén. <laughs> pois eu sempre quixera facer algo así relacionado coas ciencias da saúde e demais. E cando estaba en primeiro bacharelato aínda non tiña moi claro que quería estudar. Entón, ese verán fixen eh, dous campus así como científicos, dous, digamos, campamentos científicos, un en Lugo, que se chama Xube en Ciencia, que máis fai moi moita ilusión porque este ano vou de monitora e fu un de campista, digamos, cando era pequena. E aí, pois, gustoume moito. É, é un campus que é unha semana na, no que tes un proxecto científico. Entón, ti vas todos os días ao laboratorio pola mañá, fas os teus experimentos, E depois tens, ademais, que montar un vídeo contando os teus experimentos. Entón xa reunía como todas as características do que ia ser todo, despois... Todo o que estás desenrolando agora. <laughs> todo, todo naceu ali naquel momento. E, bueno, gustoume moito. E entón, pois, empecéi a investigar un pouco que carreiras podería haber máis relacionadas co laboratorio, porque da carreira de biología tiraba un pouco para atrás toda a parte pois máis anatómica ou máis de zooloxía, botánica, etc. E eu quería algo máis molecular, algo máis aplicado ao laboratorio. E foi cando atopei pois, a, o grau en bioquímica e, e foi o que decidi finalmente. Teño que comentar, che, mira, o, o string element... <laughs> entrou agora. Agora está, estás en directo. Agora entrou. Ui, Pero bueno, en fin. Ah, bueno, eh, resulta cada que... Cada un o tempo que... A miña Lucía después. estudou biología. Ah. Vale. E o que menos lle gustaba precisamente era a parte de laboratorio. Bueno. É dicir, a parte de laboratorio non a parte de laboratorio de de investigar no laboratorio uh -huh. ni nada disto, senon o que el había a facer o decano de biología no laboratorio era apuntar datos nun nunha computadora e e iso non lle yeah. chamaba nada. ela eh? o que lle molaba pues, era os os o o campo, ir ao campo, coller claro. mostras analizalas e todo o rollo, pero... Claro, dice que hai dous tipos de biólogas, de bata ou de bota. Claro, Lucía Entonces, sería máis das de bota. Más das de bota, sí. sí. É curioso, é teño yo que dicir iso. Eh, entón, eh, no momento que te deixe conta, vale, empezas a estudar, fuche unha estudan boa estudante, polo que vexo, pola túa pola pola pouca idade, e sí. por donde estás, entendo que lle diche duro ao codo, vale, eh, si apretar. E chegache a, a traballar no centro de bioloxía molecular, teño que ler, macho, porque xa a memoria non vai. É longo, e longo. Traballas no, me... no centro de bioloxía molecular Severo Ochoa. si, sí, señor. ¿No? Como é, como é o día a día dun traballo nun laboratorio? Abafante tamén, porque no meu caso moitas veces dependemos de mostras que veñen de hospitais entón iso é unha sorpresa diaria porque pode que haxa mostra, pode que non haxa mostra entón ti entras ali, eh, podes ter unha certa previsión pero moitas veces non sabes a que hora realmente va a rematar entón tens que ir concienciado e con ganas de estar por ali un cacho largo pero bueno, eh, se te gusta é eh, un traballo bastante interesante eu pois disfruto moito Así que e digo eu, eh claro, de súpeto, de súpeto no nesta neste período no que ti estás nese centro de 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 bioloxía molecular, coa túa especialización que tiñas en en inmunoloxía, no, en investigación e inmunoloxía, sí, sí. de súpeto chega o SARS-CoV-2 e peta bueno. todo. Isto no? <laughs> que foi. Isto sí. que foi. Mala sorte ou era visto que todo isto ia pasar. Bueno, Si sí que é certo que moitos expertos avisaban Pero como que avisa que tamén en 50 anos pues, Os pesos antibióticos van deixar de funcionar Pero nunca nos parece que vai ser mañá Nunca nos parece como que un cando lunes Diego, vamos... Como cando Diego fala do, do quencemento global Do no? quencemento global Nunca pensas que un lunes vas ir a traballar E un xoves vai haber unha pandemia mundial E vas estar pechado na casa tres meses Iso, por moi experto que sexas Neses períodos de tempo tan curtos Ninguén soubo reaccionar tan rápido Dixera o humorista Enton... quen contaba Quen contaba? Que contaba, que... Mira, eu recordo estar esa semana que xa se iba a pechar, estábamos o martes comendo, ainda se podía comer nos comedores da Lido Centro, estábamos comendo con Marga del Val, que despois foi super famosa, Ela eh, que vai a sexta e moito e tal. Ela xa dicía, bueno, sí, a mí me que isto pode ser grave e demais, pero non pensábamos que se iba a pechar o país e que se iban a pechar todas as fronteiras e que íbamos estar todos na casa. Claro, que pensaba entón... isto? Que pensaba... É dicir, falaban outro día en Gurrucho de Vozcas, eh, falaban da, das distopías, as utopías e o que a que se descartou que eran as cacotopías, no? que era pior incluso, o sea, máis desastroso. E decían, dende un tipo dos 90 se, se lle dís, se lle describes o día de hoxe o presente, no? eh, ti non pensarías que é un pouco distópico? Iso bueno, de mascarilla obligatoria, tal... O... Bueno, completamente, pero nada que o penses, nada que ti te pares pola mañá e penses na túa rutina este ano, comparada con fai dous anos, é <laughs> que parece que vivimos nunha película, nun anime, sí, sí, sí. en ciencia ficción. O final o outro, co de COVID-29, a película esta que sacou moi moi a huevo, non no sei como se chama o director, a ver a ver a corto o director, se si nos bota unha má. O apuntamento peliculero. Creo que de do das explosións, penso que do das explosións. do do que ten un gato explosivo. Pero bueno, eh na película esta que facía Covid29, que facían pombre inmun, inmune. Pero... No, non é inmune, non é inmune. É a de titúlase Covid29, unha cousa así, que vai de dun control máis exhaustivo aínda que o que houve desta volta. Bueno, se sí, si sí, vistes a serie de La Valla, de antena 3 ou a 3 player. Si, sí, vina, pero 3. que esas series a min non me acaban de esta este rollo no, bueno, pues, eh, pues, o conto da criada, la valla, non me acaban de de Pois nesa é que curioso, canto menos, porque no primeiro capítulo o presidente declara o estado de alarma, porque tamén hai un virus que está facendo enfermar a moita xente, então empezase como a dividir o país qué en zonas. Eh. Que apropiado. apropiado, en zonas, e empezan a chamar reunificación familiar a poderte mover polo país só se tes familiares en certos puntos. E nós chegamos a un punto en no que estábamos así, no que te podías mover, sí, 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 se xustificaban que que efectivamente tiñas familiares. o guionista, eh. E quedabas un pouco como Mima Eh, pero o máis curioso é que se ves esa serie no. fai dous anos dirías ai, que, ah, que payasada, contra. que, que, que nos din estes. En cambio, agora verei e pues COVID-23, sí. di, di aquí, a corte do director, de Michael Bay Michael COVID-23. verdade. Sí, eu teño a pendentes, eh? Cando poida ver aí Eh, Claro, xa, xa dicimos no, que isto, pois, pues, eh, en parte, en parte, es, dicíase no, elucubrábase cubrábase que iba a vir e tal. Entón, A propósito de todo isto, no? na túa canle Ciencia con Carmen, coas túas dúas colegas que tamén se chaman Carmen, eh, petástelo coa explicación de como afecta o COVID o corpo humano, ¿no? como, como é esa batalla ¿no? que describía, non sei se coñeces unha cana que se chama ese de, ese Cienci, de, de, ciencia sí. que tamén os ligou tamén, álvaro e, tamén, tamén un investigador El non sei se si é biotecnólogo ou no, bio... No, non sei a especialidade sei que teño pendente unha copa con el cando veña a Galicia pero ah, fora, disso, <laughs> fora disso, parece moi simpático é, moi, é moi bon tipo Eh, entón eh como agromou a idea da da canle de YouTube de ciencia con Carmen? Pois, non os eh, eh, en outubro, que debeu ser o ano que eu comecei o máster, cun podcast tamén. Eh, dixemos, ah, fixamos no, así como unha pequena viaxe de fin de carreira, cando acabamos as tres, que éramos eso, compañeras da carreira, eu dixen, yes, non vos parecería que estaría super chulo facer como un podcast de divulgación científica? Porque, historia curiosa, eu ese ano anterior fixera unhas charlas de divulgación no meu instituto, no que eu estudaba. E aí coñecera un rapaz que resulta que era compañero de carreira de Darío, sen saber eu quen era Darío ni nada de eso, e que tiña un podcast. Entón eu escoitei ese podcast e molou un montón, porque eran como tres rapaces de físicas, que despois un resultou ser Darío, do podcast que tiña de Sondas O sea, son das escoitache o Sondas Ideas. Sí, eh, cando era versión podcast. Eu dixen, estaba guai, eh? Estaba a mí gustaba, a mí gustaba, a mí gustaba, gustaba. moito, sí. Entón, un dos rapaces, eso, veo dar unha charla de divulgación comigo no, no meu instituto en Sarria. E cando chegou o verán, e eh, as miñas amigas e eh, pues, nos fomos de viaxe, e dixen, non vos parecería que estaría super chulo facer algo así como deste estilo, contando cousas de bioquímica e divulgación e tal, e as dúas, pois, pues, picaron, morderon o anzol e xeron, pois, pues, sí, tal, non sei que, estaría moi interesante. Entón, ese setembro e outubro, comezamos a gravar na casa de dunha das cármenes, co móvil e así todo un pouco trapalleiro. Como e fixemos, se que nos, sempre, como se o que se. nos denominamos unha tempada, que eu creo que eran seis episodios. Seis episodios, ejemplo, poñedes a, na web, sí. Un piloto a, de a, a presentación dos, e... Un piloto que... Que, que vergoña de vetar ese piloto, espero non <laughs> volver a escoitarlo nunca máis, porque ese era como pa quitarnos a vergoña, dixemos, non podemos levar guión, non podemos levar nada, é só para presentarnos, hai que empezar isto, non sei que, e alo fomos, eh, sin preparar nada, e creo que, bueno, non volvín a escoitar, non sei se si volver a escoitar. E saiu un pouco dai, entón fixamos o que chamamos a primeira tempada e estancouse aí porque estábamos cada unha no seu máster, cada unha no seu laboratorio, non sei que. E dixemos, veña, si sí, despois do Nadal vámoslo retomar, porque isto, bueno, é un proxectazo, isto daqui van seguir moitos cartos. Non? Un... Bueno, a ver, non, non está mal, te des 2000, pasades de 2.000 suscripcións. Claro, mes. eso, eso obre gracia do coronavirus realmente, porque se non chega a ser confinamento, eu creo que en marzo non houberamos dito ah, sí, pois pues ahora cambiar a formato youtuber e ímos subir unha pila de vídeos e ímonos motivar aquí a full. Entón foi eh, un pouco obra do coronavirus que nos empezaron a chegar pois eso, moitas preguntas de achegados que tiñamos de pero entón isto do virus, como me podo contaxar, como podo limpar, como podo non sei que. Entón dixemos, Bueno, pois podemos facer unha serie así de vídeos medio curtiños ou como nos hallan, así con un pouco de soporte de cousas que leamos e tal, e xa contestamos como a todos de vez. Entón, pois empezamos a seguir, subir esa serie de vídeos, vimos que algúns teñan máis éxito, menos éxito, empezamos a movernos un pouco tamén por redes sociais, empezamos a votar tamén eh, papéis para diferentes convocatorias que daban un pouco de apoio a este tipo de iniciativas e tal, eh, fomos así fiando unha cousa ca outra, e bueno, pois aí estamos Ai, un pouco no vértice porque tamén cada unha volve a estar un pouco na súa movida e cóstanos un pouco Claro, co, A vida a vida reunirnos, volve, o, e... volve pouco a pouco o seu ao claro, seu foi camiño, non? Si. Sí. Antes tiñamos moito máis tempo pois iso para reunirnos, pensar guión, Claro, penso relatar. que penso que a todo mundo a todo o mundo lle pasou o mesmo. A cousa rara é que, quen de repente chega a pandemia e deixa de crear contido. Iso foi o raro, non? Porque cando cando todo o mundo comezou sí. a crear contido, os que xa estaban terían ventaxe, o sea, terían vantaxe, digo eu, porque Si, sí, o... xa estaban aí. Bueno, o saludar. Foi un super boom. Imos a sí, saludar a, a, Toño Muiños, que dicía boas tardes, xa se escoita, si, sí, Toño, por fin. Non no son <laughs> tan malo ao final facendo reinicios. Presente a miña voz. <laughs> facendo sí, reinicios, funcionou, non, funcionou. Sí, sí, funcionou ben. Eh, Vos a propósito tenxe. de todo isto, xa que eres experta en inmunoloxía, teño bueno, che que experta, facer a experta. pregunta, Bueno, eres máis experta que a min, dende logo, moitísimo máis. Xa, creen. xa imos cas vacinas. Xa entón, volvemos no, no, no. Que, ay. quen dixo Quen dixo, a quen lle escoitache no teu baremo de barbaridades de botar as masa á cabeza? A ver. Quen dixo a barbaridade máis, máis basta? Máis de dicir, de dicir pero como, Uf. como esta persoa di isto? Mira, eh, encántame que me fagas esta pregunta realmente, porque temos un ranking en Ciencia con Carmen, que é como onde máis, chegamos a máis público, digamos, e, eh, polo tanto, onde tamén máis trolls ou máis haters pode chegar a nos, pois pues un día deixaronos un comentario que, de verdade, que cada vez que o recordamos decimos, pero como é posible? Como é posible? É eh, un... É un vídeo no que intentamos explicar que as evidencias que había ata a data porque hai persoas que son asintomáticas, porque hai persoas que, a pesar de coller o virus, non manifestan ningún tipo de síntomas e son difíciles de, de rastrexar porque precisa unha prova específica. Non estábamos con iso, pois poden ter un sistema imunitario máis forte, poden ter unha carreira menor, non sei que. E coméntanos un paisano ou paisana. Os que son eh, asintomáticos é porque comulgan ou aceptan o egregor. O egregor é o que os fai inmunes ou asintomáticos ao coronavirus. Vos non sabedes do que falades porque non coñecedes o egregor. E eh, non sei que máis cousas así eh, que tivemos que googlear que era o tal egregor porque estábamos... E, que flipando. era, que era un... o egregor. egregor. Pois é unha serie de unha especie de ente así mm, omnipresente, non está moi claro, ¿no? claro, non está moi claro. Non de director. hijo de Arathur. Pois <laughs> pues, prob probablemente <laughs> veña dese de pau, porque... Seguro tán... que ese, ese eh, tal naceu no borde do, do, da Terra Plana. No borde, eh, es no borde este que non permite que o, que o océano caia polos laus. Aí, aí eh. é donde te faz inmune, é asintomático... Aí é donde vive es. Gregor e donde a, a neve é plástica. <laughs> todo se xunta, sí, nese punto sí, sí, sí. todo se xunta. E dese de estilo tivemos algunha vez algún máis? Pero que me chamara tanta atención, non. Como a y, Gregor? Bueno, no a um, Agora vou che facer unha pregunta para romper xa esta esta dinámica que levábamos de Covid, e mola romper, e vas me dicir, porque tamén andas metida no clube do libro de Discord. Ai, outro fregado. Que eu sei, no? que eu sei. No. É <laughs> que estás en máis fregados que Dios. Eh? Cando eu dixen sí, no, sí, no, sí. no vídeo de canles que divulgan ciencia, que divulgabas a máis non poder, non iba moi desencaminhado. Entón, libro e hamaca ou viaxe e cámara? Ai. Sí. Ai. O teu, o, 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 non... o teu hipotálamo, o teu hipotálamo vai polo libro e a hamaca, eh? pero pensache. Iba, eu iba direta ao libro e a maca porque por coronavirus, porque todos estamos xa en plan libro e a maca. E... quen en recordo que era viaxar ou como se facía ou se se gustaba, pero xa non, bueno, non te eu teño claro que me gustaba. O que pasa que si sí que precisaba dunha época como esta de un un ano de desintoxicación de viaxes tamén. Así que foi todo culpa túa trouxete este coronavirus e preciso ter un ano así un pouco Home, na casa. Non, non quería dicilo. Vou sementar por aí. Non quería dicilo, pero tiña unha granxa de pangolines. Tiña <laughs> unha <lobeira. de> <laughs> <laughs> Seguro que se dan ben os pangolines na lobeira, non? O descartes. Home, un medo é. Pois <laughs> pues mira, igual xe gusta. Pois, pues, libre a maca, eu creo. Libre a maca É que de cámara sí que non son moito máis que de... Bueno, para gravar ou para o que se así máis eh, en plano de divulgación Youtube tal, pero fotografía nunca foi así o meu... Non, non pode gusta. ser libro de viaxe. Eu leo moito no tren, no avión, bueno, no, avión no, non moito, no autobús... Pero ao, non che dá sensación aos que... A mín, por exemplo, que me mola moito viaxar, e sobre todo viaxar conducindo, a mín dá má sensación porque Lucía é moito de ler. Lucía ten a capacidade de poder ler no coche, non? E cada vez que sí, viñamos... Cada eso vez que viñamos... entrenas, eh? eso é unha ciencia sí, sí, que entrena. Si, si, é certo, porque eh... eu cheguei a facerlo. Durante un tempo, no alza, tamén lia mentras viaxaba. Pero, debo dicir, que a nada que me despisto, mareome. E cando me mareo, si sí que xa non se me quita o mareo ata que non pare esaia e me dio ah, aire. Entón, xa non forzo arriscado. a máquina. Claro, xa non sí. arrisco, porque podes fastidiar un viaxe enteiro por culpa disso. Xa, entón digo, son horas... non che da sensación de que cando vas nun medio de locomoción lendo porque eu dixíalle moitas veces a Lucía e viñamos cruzando o mellor as Ardenas, no que é unha zona moi bonita de bosque moi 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 chula no e eu viña flipando e de repente o mellor o lonxe vía dous corzos por ali que saltaban no? da, da, da estrada e íbanse para dentro miraba para Lucía para dicirllo es vixe iso tal e ali vai ela, ela, o seu libro ali que os seus personaxes Claro pero pero iso non escapa É dicir o libro está aí vai seguir aí sí. é... Esa é a miña filosofía, por iso son tan mal lector eh. E se ah, non teño libros, están están aí. Sí, antes que tes aí unha Están bon aí uns cantos libros, pero é o tema este que ten a palabra esta chinesa para, para ou chinesa ou xaponesa para definirlo, ¿no? Eu acumulo libros, teños aí vou nos lendo moi lentamente. É dicir, tan lentamente que non, eu no clodo o libro, <laughs> ainda non puiden ler o primeiro. Nen o primeiro, <laughs> bueno. Por Este, porque pues, no? Pues este tiñamos un curtiño, porque tiñamos poesía de Xela Arias, Elias é bastante ágil mm. Así que aínda estarías a tempo. Bueno, xa que casi. falábamos de viaxar, a pregunta, esta pregunta de rigor tamén, xa que falamos de viaxar, Se dispuxeras de dúas horas e unha máquina do tempo, unha suposta máquina do tempo, sei que sei que a nivel científico custa imaginar iso, vale? Pero <laughs> Non, eu teño eu teño as gafas da fantasía postas, vale, e ti non te preocupes perfecto, preocupes que son coas que hai que vir a lo ir, eh? a lo, lo hai que vir que, coas que gafas, falta. coas gafas de, de fantasía e a boca de rir. Entón, pues eh, se dispuxeras de dúas horas para viaxar, para viaxar a pasado ou futuro e falar con quen quixeras, Con quen falarías? Pasado e futuro e falar con quen quisera Pois mira, a mín unha cosa que me dá moita curiosidade É saber quen vai ser presidente do goberno Cando eu teña 50 anos Porque eu sempre vou por aí polo metro ou donde este E digo, igual estou agora mesmo compartindo espazo ca a presidenta do goberno de dentro de 50 anos Ollo. E iso é unha cosa que me chama moita atención Ou entón, igual sí ti eres gustaría... a ministra de ciencia Pois pues ir alí e mirar, non creo, non creo que se me ficha a mí para tales menesteres. O me pero eso é un López de Alegría, non? Ese é un pensamento que teño recurrentemente, así que igual gastaría ese privilexio da máquina do tempo en, en darme ese gusto de saber se si real... realmente coincidín con esa persoa. E ias, porque... e acordar de toda a xente, toda a xente coa que te cruzache no metro porque Claro, é o malo, no, tamén, eh? no metro non Penso máis pois pues, nunha clase, na miña clase de bioquímica Pois pues estará aquí entre nós o próximo non sei que Ou estará aquí tal Eso, Eso. non sei xa, sabemos, sabemos en que pensa, xa sabemos en que pensa Carme, Carmela Cando, cando, cando a clase, sí. cando a clase é aburrida ou, ou, non, ou non está ¿Sí? ou está o tipo aí con voz monocorde no corte, poñendo reacción, so de reacción mí, so de o de voz monocorde sempre me lembra este anuncio de las cornubianitas Gutiérrez que le veo, non sei se te lembras del dun, dun ¿No? que había dun coleccionable de minerais non? Ah. entonces salía un profesor las cornubianitas Gutiérrez que le veo era moi gracioso son un bello eh... Mira, poño no. por aí polo chat que eh, que pasaría lendo nunha máquina do tempo eso sí que xa é unha máquina de locomoción extrema. Claro, é que, é que además, claro, ti viaxarías no tempo lendo. Porque, claro, porque home, O teu é viaxe e libro. A ver, se é unha, se é unha mmm, viaxe moi curta, igual disfruto o momento. Eu sou máis de ler en traxectos que xa teño moi mallados. É no que, que, nada me vai sorprender. Claro, é que, é que eu pa viaxar, aínda nos que teño mallados, vou mirando cousas que nunca mirara. É dicir, eu sou si moito... Pasa. Non sei se te lembras eh a, a típica peli de Pixar ou de cousas destas que vai o típico neno todo emocionado no tren ou no coche e tal e que vai pegado ao cristal. Sería ese. Sería ese tipo de ese tipo Coñendo de persoaxe sería eu, si, si, si. o sea, cando navegaba, mira que cando estás no medio do Atlántico sobes mar. Non é dicir, non, sí. no, non hai árbores, non hai nada. Como prato, sí, sí. É mar e como seña calma como chicha en no encima, aí estás, no? no medio do mar. Pois pues eu ainda así daba o gusto de sair igual e pasear durante 20 minutiños e, eh, eh, ver o mar e, eh, sabes, mirar... Eh, no, e, a ver, ver. Sí, sí. Non sei, sé, eu son moi mirón, moi curioso. é que non teña moita novidade. <laughs> eh, entón, xa sabido que, que iría saber se te cruzache en algún momento co, co presidente do goberno, É de rigor preguntarche que ¿qué farías se si atoparas o tipo e resulta que si sí te cruzaras con el? Pois pues decir, ves? Xa sabía eu que algún destes de ia ser <laughs> Algúnha destas de tiña que ser porque malo sería que claro, en algún momento sí. da miña vida Claro, porque a eso, pero falarías con el durante dúas horas Ah, claro, que tamén implicaba falar durante claro, dúas claro. horas Ay, Claro, eso xa xa Igual estamos nunha situación que non permite Bueno, algo terá que... Claro igual aí tería máis gracia se si for alguén que eu realmente coñecese de, de, de preto, non? Porque se non dúas horas aí, home, sempre se fixo, nos bla bla hai que falar 4 horas e bueno, sacase conversa onde non hai. Así que, bueno, algo algo teríamos en común. Puxo... A esa polo ano 2021 tiñamos un club do libro online en Discord. <laughs> é unha pandemia. Que parece? É unha pandemia. Acordaste? Que facías tú cando a pandemia? dixo, dixo a corte do director menos no submarino, no submarino non fagas iso e o bot que controla o tema este das o bot que controla as palabras proibidas no, no, no chat eh, etiquetou fagas como, como palabra proibida ¿Ah? é dicir, vamos a seguir o directo sin dicir fagas, non vai a ser que fagas signifique algo jodido entón... fagas, ah, que <laughs> sí, sí, sería por outra no cousa que cousas Pero bueno, no, no, para nada, para nada, Ferrada. Aquí no estamos intentando deshacer un trío que funciona perfectamente. Ah, por Dios. Anda por ahí. A Don todo Diego. más, a todo más, proporé, proporíamos hacer un cuarteto, pero un trío, desfacer un trío, nunca, nunca se nunca Votamos de menos ahí a Diego con esa primera media hora de terribles errores sí, de conexión. Sí, perdíchelo, perdíchelo, <laughs> Un perdíchelo, of, perdíchelo. Eh, of eh, Twitch. Por cierto, por cierto, e isto tengo mucho que decir... para, para dentes largos da miña Lucía Vin na, na, na breve descripción que hai de cada unha das carmes na, na web vale Vin que estudache no Trinity College E a no pregunta que no che teño que facer é É tan flipante a biblioteca como a pintan? É super flipante, a verdad. me merece moito a pena. Ademais, estudas ali, tes o sumo privilexio de poder entrar gratis porque ademais cobranche unha entradiña bastante bueno, amigable daquela maneira entón se eres estudiante nin faz cola, nin pagas entrada Ostris. entón podes entrar ali a, a, dar un paseo simplemente, ti pasas por diante e dices apeteceme ver como é unha biblioteca de verdade, unha biblioteca apeteceme que ver que como é a sección pa. de autoayuda <laughs> Quero ver ali a Sócrates, eh, a Sócrates feito estatua Apéteme mirar a Platón pasa? os ollos e eh, que me devolva a mirada, eh, que non Porque non é refírome, non é só so libros o que ten, é é, é como é prácticamente un museo. É unha, claro, a, a maioría son libros, pero tamén ten así polo medio eh algún expositor así con textos máis antigos, eh, uh -huh. na sala previa tamén ten o que chaman de Book of Kells que pois, como textos antigos que se foron atopando por distintas partes de Irlanda e vai explicando, que e ten unha cousa preciosa que é xusto antes de entrar na biblioteca miras así por, por unha rexas, por unha portiña xente restaurando libros é super precioso de ver porque bueno, ten aí eu con a sorte de superaumento eh, con cousas moi cuidadosas eu tive a sorte por unha amizade eh, de entrar no arquivo catedralicio de Mondoñedo Carai, que guai bueno e flipou Metela porque máis íamos non íamos a mirar, íamos a consultar un escrito, ¿no? Un unha unha un libro de fábrica que lle chaman, que o libro de fábrica é un libro que se espide cada vez que construían unha igrexa ou unha historia destas, facían o libro de fábrica desa igrexa, E ¿no? falaba de que no 736 en la Real Villa de Neda e aí xa me perdía porque a caligrafía era ya, tremenda, claro, e sí. aí foi donde un tipo que estaba ali cunha brocha uns guantes blancos unhas gafas e sí. facéndolle así a unha estaba... página e meteulle unha espátula por debaixo pasou esa sí, sí, página que é unha cosa delicadísima sí, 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 sí. deixou iso un momento, veu ali colleu llevo escrito este e dixo, a ver que non entendedes que aquí está poñendo que tal, non sei que, non sei so, que, o tipo a ler ali, que dixen eu. Claro, colle soltura, eh, me imagino, colega, claro. Que, que, que era farmacéutico ese antes. Porque tela, <laughs> era unha caligrafía curiosa. Eh? Pois sí. Non sei se si estive hecho na biblioteca do Escorial. Eh, coido que sí. Eu estive no Escorial cun compañero que tiña que estudiar a historia e tiña mm. libretillas aí de, para facer guías e cada, cada dúas semanas ou tres semanas facíamos unha guía unha, unha visita guiada pues por Madrid se... con este tipo Pois pues é que xa merece moito a pena Porque aparte de ter toda a parte espectacular De ter unhas estanterías así de madeira Reixa que xa non mm. se fai Ten, claro, todo o teito eh, pintado a fresco Me imagino sí, que é impresionante Estaba a exposición de El Bosco Ah, pode ser Penso que estaba Pero na propia biblioteca Bosco. Estaría nunha sala eh, por Estaba nunha sala grande. por ali Estaba eh. nunha sala Estivemos pues no Estivemos no Pazo, pero non sei se si... non sei se si chegamos a ver a biblioteca. Mentiríache se che digo que sí, o mellor. Eh Mira, eu creo che que, si que, digo que, no. que, non, que non que aviches porque acordaríaste Eu claro, creo. seguramente. Se si me estás a bueno. preguntar por bibliotecas tal, eh acordarías porque no, é no, máis bueno, de eso. A, a min aí si que biblioteca sea a miña muller. eu vos pregúntalle. unha biblioteca como vi unha sala, é dicir, non. Non, home, non. Un no, respeto aí. Enténdeme, enténdeme. Sí. Veixo unha biblioteca e pódeme causar a mesma impresión unha, unha biblioteca chula que un castelo, por exemplo, do río Loira, eh, que só é o castelo, sabes, só é o armazón. É dicir... Eu logo comparto un pouco esa, esa africada con Lucía, porque aquí hai unha, no Reina Sofía, Esa creo que ademais podes entrar porque é de, de estudar aí. Uh -huh. Que nunca estiven dentro, pero mm, eso, ao lado do Reina Sofía ten, é así a cristalá, entón podes así a asomar un pouco e esa é preciosa, porque ten así como estanterías colgantes prácticamente así varios pisos con como barandillas, pasamans, escaleiras, bueno, é super bonita. Mais así como Harry Potter entre un pouco máis moderna, pero con moita moita chicha tamén. Eu penso, tamén, eu penso eh... que algo vin no escorial, eh? pero Ainda ti dis, se si a vidas lembraría este, non creo É dicir, puiden haber E continuar vida Claro, puiden haber e dicir, vale, sabes, en plan Non sei se si vixe algún vídeo da Canle O que pasa que está moi abaixo, vale Pero hai algún vídeo destos de eu chamolles de Turismo Sprint, vale Porque eu son moito de chegar a un sitio Sin ler nada dese de sitio Chegar, ver ese sitio O mellor, non sei, a metade das cousas que estou vendo e voume dese de sitio e digo visto sabes non sei que vin, pero visto claro, o sea, é dicir, voume enterando sobre a marcha do que sobre estou vendo no? pero no, non o seu... Aquí. a, que, a que neste caso, cando viaxábamos xuntos a que, a que ia ao sitio concreto de dicir, temos que ver isto temos que ver isto, era Lucía Eu, Comece un traballo eu podía documentación... ir perfectamente Eu, de feito, a primeira vez que estive en, en Bruxas fíxome moita gracia porque a primeira vez que estive en Bruxas non visitei a zona bella de Bruxas. Eu cheguei a Bruxas, vale. chegamos ali do barco, claro, o barco atracou en Cibrux. Eh, leváronos nun bus a Bruxas, a zona nova, obviamente. E chegamos ali e E claro, o primeiro que buscamos foi un bar para cear. Ceamos, ceamos nun restaurante español que era rexentaba un canario. <laughs> rexentaba Burger un canario Por menos Non, non, fomos a un, a un restaurante español bueno. Que rexentaba un canario e tal Tomamos unhas copas E voltamos para o barco Non vimos bruxas Pero eu estiven en bruxas É bueno. dicir, o, o... Sabes, o alfinete no, no mapa teño o no pinchado Despois xa sí, estiven máis se... veces no? Xa vin máis cousas e tal Pero daquela tamén Non axudaba moito Que non había internet Estouxe falando do ano 96 ya. Entón, claro Era un pouco máis peliaguda a cousa Eu non nacera Claro claro, por iso, aquí está no, un bello, aquí está un bello falando imaginar. unha rapaciña. A mí faime gracia cando a xente di, "No, eu xa son bello, teño 32", digo, "Ai, mi guiño, canto che queda aínda?" Ai, pobriño. Entón, entón, dito dito da, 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 da biblioteca, voltemos á a, a tecnoloxía e á ciencia. Bueno, Digo, ali no, Trinity, ali no Trinity College entendo, ou polo menos algo lindisto, que estudaxe na nociencia. Eu listi en Erasmus o meu cuarto ano de carreira, o último, e polo tanto teña que facer ali o TFG, que non TFG, que eu leo toda a vida dicindo TFG, pero outro día non FG, digo xo eu, aprendín. Gá, solo é, xe é Galicia. Xe é Galicia, identities. non teña ni idea. Eh, entón, polo tanto, tens que desenvolver pois, un certo traballo de investigación, digamos así, unhas prácticas, e eh, documentalo pois, con a memoria científica e tal. Entón, eu eh, pois, estive nun laboratorio que traballaba pois, eso, sobre nanopartículas, nanomateriais e nanociencia en xeral. Entón, non é coest, que eu estudara como tal nunha materia, senón que era co que traballaba e o que tiña que ler pois, para avanzar neste, neste proxecto de TFG. Entón, eh, o que che iba a preguntar, porque eu estudei electrónica por, no? por temas de traballo, non? e na parte final dese de fabuloso malvino que nos deron de, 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 de electrónica analóxica e digital, vale? Un malvino que se estuda na FP de electrónica en dous anos, deron a nos en catro meses, vale? O sea, fomos a, a, a mangaos estudando o malvino aí que era, era un non parar. Pois ao final o tipo, como chascarrillo, les voy a dar ahora unos apuntes de nanotecnología, Ah, pois pues mira, é volou nos un pouquiño a cabeza. Entre iso e que eu son moi friki dos documentais destos futuristas, de avances tecnolóxicos e toda a pesca, non, e que xa vira algo, a pregunta sae sola. Que che volou a cabeza? Que che petou a cabeza do que do que aprendiche de nanociencia? De todo o que le vas aprendido en nanociencia, que foi o que máis dixe che boa? Eso pensaba que non se podía facer. Pues tampouco te creas que eu son tan experta e a min volou ma cabeza o máis simple o que me contaron o primeiro día que cheguei ao laboratorio porque tampouco levaba eu unha gran base porque o que máis estudara pues, é eso biología, química, pero esas ramas sí, e quizás un pouco máis física si sí que non a tiña máis clara entón a min impresionoume o máis básico que é que un nanomaterial polos, por, simplemente polo seu tamaño non se comporta do mesmo xe o mesmo material feito da mesma sustancia a unha escala maior porque pola... Por as dimensións que ten cada vez que vas facendo máis pequena unha cousa, vai tendo unhas interaccións distintas o que é a superficie co interior. Entón, vai cambiando moitas das súas propiedades, por pois a conductividade, van cambiando mm, propiedades eso físicas do do material e iso pode ayudar en moitas aplicacións no meu caso biomédicas para poderlas empregar. Entón iso é que claro, é está feito do mesmo, quero decir as dous cousas son carbono, pero isto é dun nanómetro claro, a, a de a diámetro, este cabeza... é de dous metros. E non vai, facer, non vai ter o mesmo comportamento. Claro, digo, a min venme pues... a cabeza eh, se ti te tiras de tres metros de altura en plancha ou chan hmm. faste dano. Doe. Seguro que un pouquiño pica. Seguro. Sí, canto sen menos embargo, menos pica. Sen embargo, ao mesmo tempo que ti tiras unha formiga sí. e non é o mesmo. É dicir, o, o a lei da gravedade é a mesma pós dous pero por, por H ou por B, non sei explicálo, Darío seguramente daría unha explicación super... super Darío. Super mallada de por que pasa iso. Aí te esa idea, Darío, por un vídeo. <laughs> pero a cousa é que a formiga chega ao chan e ali se vai. Tan pichi. Sabes? Sí, pois pues é un pouco se vai. semellante, y, y, pero sí, aplicado a... E claro, eu, eu caio e fago me pero é que o mellor tiras un vecho máis grande aínda dende unha distancia equivalente e poden mesmo Eres morrer. Fino. Claro. Sí. Xa. Entón, dito isto, sí, vale, dito isto... Mira, perdón, que, me, que hai alguén polo chat que estudou bioquímica na UAM. Eu son da Complutense, eu fixo en bioquímica na Complutense. Xus está bueno, suscrita, bueno, somos... Xus GC, suscríbete somos a Loira Today. De... Bueno, sí, si, de sigue, de a today. sigue a Loira Today. Ofición. Sigue a Loira Today, pois pues, se sí, si me queres poñer máis detalles por ahí. Suscribirse xa si hai que dar Martín, tampouco... Iso non vamos pedir tampoco nunca. Que... Pois pues, si sí. Pero Bueno, dicirvos moitas gracias, Chus, que xa é lo beirista. Moi ben, moitas gracias, ah, vida ben, a comunidade. Ben traído, ben traído. Eh, dicirvos, dicirvos, vou vos lembrar agora, aproveitando este, este impás que nos deu Chus eh, seguindo a Canle, eh, que podedes deixarlle a Carmela as vosas preguntas no chat. Imos tomando, dela, tomando nota delas despois. Eh, de todos modos, Eu teño preguntas aquí aínda por facer, eh, a Carmela. Non a cholón, tampouco te tampouco, <risa> <no> <risa> tampouco fliparse. Claro, tampouco fliparse que eu traballo polas mañás eh. Ah, bueno, importante, importante. Pero pero La teño, teño aínda, teño aínda. Entón, en que dirías, no, porque unha é que é que é moi difícil, eh, admitir isto en público, eh. Pero en que dirías que esta pregunta xa é a fixen a Darío. En que dirías que eres boomer? Que estás desactualizada completamente. En que dirías que eres boomer? Esa é unha boa pregunta. Pois pues mira, levo varias semanas sen saber conectar o monitor secundario ou ordenador. Iso pareceme bastante boomer. Pero creo que é que se me fastidiou o cable que non é culpa miña e do meu boomerismo. Así que vou pensar outra cousa. E queres ser positiva, queres ser positiva e non botarte a culpa a ti posicado? mesma. Pois pues mira, costoume moito Eh, empezar cos móviles táctiles isto é eh, do pasado porque xa non existe móviles prácticamente que non sexan táctiles aínda Black... para xente maior con números Claro, grandes, pero non e... que, non que poidas ter WhatsApp, que poidas ter tal. No. Estaba BlackBerry que tiña teclas como tal eu aferreime aquel aparello que me a ver a, a mañá porque me encantaba escribir pois en teclas de verdade, eu co táctil dábaseme fatal, despois non houve outro remedio houve que adaptarse pero eu era de tecla porque sabes o que estás pulsando o, o táctil este gustou, me, gustou -me moito se si se pode considerar boomer claro, si na tecla dabaste conta cando pulsabas dúas teclas a vez por error si, sí, si, sí, polo menos isto é sí, sí, sí. eh? que, que tal E é ti en Entonces, que te consideras boomer? Que Uf, eu, eu son boomer ¿no? en un cento de cousas Pero agora mesmo Cando falí con Darío A miña resposta a esta pregunta foi que era un boomer en Twitch Agora mesmo non podo dicir que son yes, un boomer en Twitch a bueno, A pesar, a pesar no de que hoxe houve un pouco de boomerismo aí, vale? A min a cara de boomer Empezo a tocar o nariz E, e, e notaseme moito pica. Que, que estou aí que, non, que non podo Agora mesmo en que sou bomber, pois en eh, Discord podría dicir, non non estou nada actualizado, é dicir, o uso, o uso, pero non teño nin canle, nin nin en mente facer a canle todavía en Discord, non dou pa máis. Ben chega. Si, ben chega. Hai que estar en todo. Ben chega. Eh, entón eh aí atrás Vale, hai hai un tempo xa, xa falamos un pouquiño dela, comezabas a Canle en solitario, vale? Desfacíaste sí, desfacíaste andadura. do teu grupo do teu grupo eh de Janete con Carmen, non te desfacías no, porque si che lamente ti comezabas ese proxecto en solitario, vale? Eh e tes eh conta esa esa canle que se chama Carmela Cela, chamase como a ti? Si. Sí. Moía o meu Que é a miniatura? Porque non, non cheguei a veloxe hoxe ver. <laughs> é unha vela, pode ser? A vela é un mecheiro bunsen. Ah, vale. Que é unha cosa que se emprega en microbioloxía para ter área esterilizada así un pouco o teu redor. E acendes iso e como o aire quente sube, pois pues, digo que estés traballando aquí, non se contamina cos microbios do ambiente. Que caen. Un... Vale, vale. vale. Sí, é unha cosa coa que se traballa en microbioloxía así de... Non sabía, de No sabía, é sí, ¿no? eh, unha cousa super antiga. De feito agora o que se utiliza, non o que temos no laboratorio, é un camping gas como é do Decathlon, tal cual, con unha chamiña e iso. Antes facíase con alcohol. Eses qué eran estaban, si, sí, cesic, non sei que, despois te salía toda bombona de Decathlon co seu couso. Antes eran eh tarriños de de cristal e vaina tiven a carrear recheos de alcohol con, un, con unha chama de, de tea que se ia empapando co alcohol entón ia ardendo e agora faise con gasto o de catlón hai en sitios que si sí, é que nos miro que che ponga aí a corte pues, directo pois <laughs> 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 pues, son chorizo entre as claves pues, efectivamente En laboratorios que sí que son específicos de microbiología si sí que teñen o gas conectado por tubería e demais, pero non como usamos de cando en vez pois pues, tes este sistema que che máis práctico podelo guardar, podelo sacar, podes... É versátil. A Pon parte que, aquí... se si un día te vas de camping, levelo. Tamén, claro, tamén o tedes. Que se vai a luz e hai que quentar un café. Tamén. Tamén. <laughs> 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 Está... Pues pois non hai que todos subestimar. Son ocios. todos son ocios. Dicíanos, nos Alfredo que para ser boomer hai que <laughs> hai que ser nivel 700 plus no Candy Crush. Eso é es certo. Na vida xoguei a ese xogo. Eh? Entón eu podo dicir que non son boomer. Ni son, polo menos. Eu algunha vez igual piquei, pero non, si sí que vexo moita xente no metro aí dándolle os cadradiños. No, deume, deume unha crise, deume unha crise eh, pouco antes de empezar o tema da cuarentena, vale? Está, Estaba... ahora, ahora, vou sonar moito, ahora vou sonar moito, vou soar moito a Lelutiers cando falaban da crisis creativa de Maestro Piero. <laughs> no, de Wolfgang Maestro Piero, que dicía, non sei se si coñeces Lelutiers, pero teñen un, un personaxe no recurrente en todos os shows que é el, maest, eh, el maestro Wolf, Wolfgang Sebastian Mastropiero vale e nunha etapa o gag comeza dicindo comeza dicindo que nunha etapa de, de falla creativa no que o tipo sí. non creou e empezan a enumerar todas as obras que fixo, no? Tal, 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 tal. Ante esa carestía de creatividade, <laughs> Claro, Edis, hostia... Si, si, non cundeu nada. De... Bueno, pois pues, antes de toda esta historia... Que ia dicir? Que ia dicir? Estábamos o con candy o tema... Do candy Crush. O Candy Crush, vale. Antes de toda esta historia, tive unha crise co Duolingo. Ai, oh, eu tamén, estaba enganchadísima. Eu tive unha crise co Duolingo que cheguei Uf. a ter medalla de ouro. Eu, no eu estaba picadísima con quedar todas as semanas primeira no ranking ese que se facían ca xente. Si, sí, eu quedei un par de veces. Xa, despois cando cheguei arriba a eu medalla de ouro, só, nin só de coña. Eu quería só estar... Como era que tens que estar entre os cinco primeiros ou os dez primeiros, ou para que non che fagan, para que non ahí... te tiren para baixo e sigas nesa liga ou no para subir incluso. Bueno. Eso, eso. Pois bueno, o rollo están... que eu cheguei ao. Que idioma facías? Eu estaba eh con estaba con inglés, con portugués, eh tiña francés tamén, pero ah, francés varios, apenas outro. Vale, vale. Eu sí. queimaba todas as miñas naves en alemán, que de feito no, despois no. E cando deixaches non che pasa que o páxaro ese o búho che manda mensaxes sí, como super pasivo sí, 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 Que de feito desativei, xe, desativei as notificacións Pero ainda nos botamos unhas risas sí, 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 sí. Ainda nos botamos unhas risas con iso Porque Lucía seguiu xugando durante un tempo Cando eu deixei, vale? E y... tiñamos <laughs> a coña e decía Se si deixas de xogar, no? cada, cada, cada dous días, máis ou menos, vas baixando de liga, non? has, sí, has descendido a la liga non sei que, has descendido a la liga no sé quanto. No sé decía, e <laughs> un día estaba como móvil na cama, non? Xa estábamos na cama, estaba como móvil e Lucía estaba lendo. Xa xa lle acabara a ela a febre tamén, no Do rollo. E dime, "E salta o búho, no Hace tiempo que no tal, pásate, no pierdas tal. <laughs> dime en que liga estás digo debo de te estar na liga de esterco xa, porque, xa, porque... <laughs> quitar un carne de falar eu xa non podo nin falar porque isto non é normal pero fixo pues, é que é gracioso, super vicioso é moi vicioso, moi vicioso ¿eh? está enganchado, no sei cando deixe pues Lucía estaba facendo chinés Estaba facendo chinés, ruso e, encima... e francés, pero é que o chinés tiña la que ver cando lle dicía "How oh, you watching" e non non dicía nada repetir. parecido o que o que dixera o Duolingo, é "Kulín" e daba o, o ¿Sí? correcto, dicía pero como pode ser isto? Pero como é posible? Bueno, no me eh, me eh terá moito mellor oído o páxaro ese que leva moitos anos entrenando. Claro, o y... páxaro sabe chinés. Luciana. É no. que además ah. eu creo que o que máis Motiva ou engancha é que parece que avanzas moito, porque che vai desbloqueando niveis, diches, "Ala, pronomes, adjetivos sí. de non sei que". No, a ver, está ben, está sí. para para refrescar cousas e tal, está ben. Agora sí. que ninguén se crea que vai sacar un nivel de inglés de Cambridge xogando Co Duolingo. Duolingo, no. bueno, duolingo está ben para coller da. algún algún vocabulario, coller algunha forma gramatical tal, pero pues fora sí. diso é un xogo. Eh, iba dicir que, claro, que tens a canle esta con 114 suscriptores. Os pobres, Xa pasaxe os 100, que eh? yeah, é a, a primeira de cifra Deus. difícil de pasar, eh, os 100. Pues entón, ahí están, ahí están. e tres vídeos. Viránse máis vídeos ou está aparcadinha aí? Teño tres. Ai, teño tres. Iba sí. a pensar es te, si tres, teño, teño dos. dos pero pero no teño tres, tesou tamén. No, pero teño ese que é como máis podcast. Que É sí. que se fixeno para un curso realmente E gustou me moito como quedou E xe, que vai quedar isto aquí nunha carpeta perdido O pobre Mellor pues, subo a algún lugar e eh, que poida podrei algún comité na vida. Que se si vou subir máis, pois o plan era que si, sí, eu teña un plan moi ambicioso. Eu tamén. Non que iba a subir moitos máis vídeos, porque queríame volver a presentar a youtubeiras Agora xa veixo un pouco negro porque, bueno. Poder, podes mirar, podes, podes te presentar. me presentar, pero bueno. Oye, que encima agora están subindo tantos contidos que véxome con menos posibilidades. Porque hai xente que dedica moito tempo súa canle, que eso tamén se valora e eh eh, claro, é eh, lógico. Sí, bueno, pero estades aí con ecos de xigantes tamén, poderlo presentar, o proxecto ecos de xigantes. Ah, bueno, porque subímoslo tamén a YouTube, é certo, sí, sí, bueno, vale. algo votaremos, non vai a ser que soe por aí a, a campana. Pero bueno, pero eh, sí. nunca, nunca está de máis, eh? nunca está O de plan é subir máis, Si, sí. Agora ben, as horas do día son as que son. <laughs> entón de momento está un pouco parado, sí, pero bueno. E agora vou che pedir, vou che pedir porque cando eu entrevistei a Darío, vale? estaba para sair e cos de xigantes pero aínda era secreto secretísimo. Ah, amigo, Si, sí, entón, pode ser. O, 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 moi, o moi cabrito eh, non me contou nada, non me deu a exclusiva a lobeira tu de non se podía era de, un que, de que estaba por pacífico. sair e tal. Entón, agora vouche preguntar como se fragou, como, como chegastes a, a xuntarvos eh, Diego Darío Mastí e eh, eh, montar, eh, montar unha canle nova no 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 Twitch porque non había nada similar, eh? foi a primeira no, cal ainda de, de momento non. Despois xa viñeron tamén pois pues, eh Balea Vermella e cos de digo ecos de sí, eh a Camisola e demais, pero bueno, pois pues, foi máis idea deles de realmente a min contactaron, a min como as estrellas, chamaron, me dixeron que eres, no. Chamou -te o teu <laughs> Pero... representante. <laughs> chamaron o meu representante e eh, dixeron, tal. No, o caso foi que eu sí que tiña falado un pouco con Diego por xa non sei se si por Instagram, sin por Twitter, sí, e por dí, dije, dí aquí porque... a camisola, os pioneiros da ciencia en Twitch, pois eh, por supuesto, pode ser, a ver pode cando ser. nos dan Unha, un o, mesmo, o mesmo que a min dixera agos es que fora o pioneiro en facer un, un IRL dende a rúa, no, non no, en no Que un ves outra un IRL bumenara. cando transmites dende o móvil. Debe ah, de ser. que Penso que é iso, eh? no meu bumerismo, ah. IRL penso que é iso, claro. iso. IRL serán siglas de algo. É o que pongo móvil cando transmites. Pero bueno, contame, por porfa, como, como se fragou o tema este? Indi... Bueno, perdón que o googlei. Pois, o caso foi que eu eso, falaba con Diego porque igual tiñamos pensado algunha colaboración ou algo así, porque como os dous... Si sí que mmm, tiñamos algo en común que podería ser a bioloxía ou así, pois pues igual sí que nos xurdía sur facer algo así en común. Entón andábamos nesas en conversas, pero bueno, andábamos mal de tempos dous, e eh, non concretábamos así moita cousa. E un día estaba eu tranquilamente eh, no sofá e chegoume un audio de Instagram con esa voz tan característica e tan grave do amigo Darío, e <laughs> amigo Diego que dicía algo así como hola, non sei que, que te parecería así xa, directo, sin preliminar aquí, ni nada, que te aquí. parecería facer unha canle de divulgación científica en galego en Twitch adeus, chao, non sei que Venía. que eu non os coñecía así de nada personalmente, ni nada, un abrazo non sei que, entón dixen, pues, eu o certo é que levaba xa un tempo pensando que me gustaría facer algo así máis, porque de ciencia con carne e miña canle non sei que, leva traballo de guión, traballo de edición, traballo non sei que, pero que me gustaría facer algo máis, bueno, que chega este post, eh, pues vai salindo algo e non leva un esforzo tan grande, senón que é como máis espontáneo, o mellor máis, pois pues é o directo. Entón, pois dixen xer, pois pues sí, estaría super chulo, a verdad, non sei que, e quedamos un día para... Um, falar un pouco máis sobre condicións e cousas así E xemos, Bueno, pues habrá que empezar algún día e xa fomos pues, eso, acotando datas, pensando un pouco de que podíamos falar, que formato pues, podíamos traer. E, bueno, pues lanzámonos un pouco a ver como é a cousa. Chao, Alfredo. Moitas grazas por pasar, home. Deica, Alfredo. Xa levas a exclusiva, xa podes marchar. Claro, agora xa podes marchar. Xa sabes como foi. Xa sabes como, como foi. Xa non hai misterios. Crees e que, e así foi. Crees que hai futuro para a ciencia en galego? que o futuro para a ciencia en galego. Para a divulgación científica e pues para a ciencia en galego. Cando estivamos falando con... Estivamos un día no programa de efervescencia de Manuel sí, Vicente, no. estivonos contando que no, o no coñecía a verdade que existe unha asociación de divulgación galea que se chama Divulgación. Si, sí, mencionei non asociación... na, na, na listaxe de, de canles que divulgan ciencia. Eh, efectivamente, porque teñen... Entón aí teñen tamén unha páxina web na que recollen pois, pues, todos os que son membros e un pouco que fan e non sei que e si sí que hai bastante variedade, bastante cantidade de xente que se adica a divulgación en galego o que pase que digamos que igual é un formato tamén si queremos chamarlle máis boomer porque igual non é tanto de redes senón que é máis pois, pues, de como se facía antes a divulgación en que paper, ibas e dabas sí, unha charla ou escribes un artigo ou no. pois pues eso, outro tipo de, de comunicación da ciencia pero que si sí que hai Bueno, bastante tal. Eh, ao fío disto dicía dicíanos a corte do director eh unha pregunta, no Que dicía: "Cando sacas un libro de ciencia para torpes, parvos e despistados?" Un libro, un folletiño máis ben, porque para escribir un libro hai que ter moito tesón, eh. botar, hai que lle botar tempo pues... aparte tamén. Hai que botar tempo hai que ter algo que contar. Hai moitos factores e teñen que conxugar. Un apunte vou dar, vou dar un apunte como como o máis vello da do, do da... Da, dos presentes. da, entrevista, vale, dos presentes aquí, vou dar un consello, se tedes pensado plantar un libro, o sea, plantar un libro, plantar un libro, escribir un árbore, plantar un árbore, e crecer varios fillos, escribir un libro, e ter fillos, o primeiro ten que ser o libro. Xa, si vos lo digo, porque como dixedes po o libro, por final, mentre xe limpades os, os toxos a árbore, e alindades aos fillos pola eira, Non vos vai quedar moito tempo para escribir, xa o sea, lo digo. Acerto que si. Sí. Eh, consello. Non sei se sabías que Noemí de Aranxa é moi fan de é moi fantúa. Ai, ai. Non sei, non sei se podía decilo <laughs> Bueno, pois pues aí quedou xa pero para esta xente en exclusiva. Aí quedadito para os que estábamos por aquí e os que o vexan no futuro, pero deixoume unhas cantas, unhas cantas preguntas ben interesantes para facerte. Ui. Entón, eh, como bioquímica vale, as preguntas que van a partir desde agora son Tom, dela non quito, son... A, quito as gafas da fantasía e poño as da bioquímica As gafas de bioquímica, si sí, sí, sí. Entón, como bioquímica que opinas eh, de que o goberno deixe a, a poboación escoller ah, que ya. vaciña poñerse aos que recibiron e dio en primeira persoa aos que recibimos a primeira dose de AstraZeneca xa, eso está ahora bastante de actualidade Eu o certo é que tampouco teño unha información moi actualizada como para meterme cunha opinión moi forte moi personal nese tema así que non sei si pasar palabra directamente ou mollarme un pouco porque o certo é que o que terían que fazer estives... mollate a estos calcañares, nada máis a estos calcañares Somos. que quero dicir se estivesen probados todos os casos os que agora nos vamos a enfrentar e decir, se estivesen probados e avalados científicamente que te puxeras unha de AstraZeneca que agora te vayas poñer unha de Pfizer se xa te puxeras unha de Pfizer e agora, bueno, que só son os de AstraZeneca que poden elixir e agora te poñas unha de Moderna se todos esos casos xa estiveran probados e avalados e se soubera que todos funcionan medianamente ben pois non habría problema en poder elixir supoño. e o caso de que o fixeran así un pouco Queda atrapalleiro, non? A sensación que dá, sen saber, ser eu tampouco a gran expertas vacinas, é que dá unha sensación un pouco de, bueno, pois pues aí vos vai, como tampouco quero ser eu moi responsable de todo isto, escolle de como poidades. Si, sí, escolle Pero de vos, bueno, que que coa, pouca información, ningún... coa pouca información ca, que, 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 que tedes, escolle ten. de vos, que eso des vos responsables, non? Que, que, bueno, non debería haber ningún problema grave, porque senón sí que non estaría facéndose. Pero bueno, si queda esa sensación non de podería facerse mellor. Claro, pero digo, ti que sabes disto, o o malo de todo isto das vacinas é que non temos máis que un ano, o ano que houve de investigación, máis o ano que levan poñendo, sí. é dicir, menos dun ano que levan poñendo vacinas, non? Entón non hai sí. non hai o a típica o típico estudo este que vai a 5, a 10, a, a 15 anos, prazo. no a largo prazo, vendo cando se apaga un pouco o tema, cando hai que facer as renovacións, etc. Xa, é que tamén as circunstancias eran as que eran e tampouco se podían pedir imposibles. Entón, fíxose dentro das eh, posibilidades que había pois o máis rápido e o máis inmediato para poder pois, atallar un pouco esta situación que tiñamos eh, vese que está funcionando e que si que baixan os casos, os contagios e eh, sobre todo as enfermedades graves que era o que máis máis preocupante Imos cun pequeno momento de gafas de fantasía entón o tema dos microchips fantasía, e das mutacións e das mutacións a, a zombies estas cousas descartámolo Eso está completamente confirmado non sei onde les ti, pero polo menos sí, onde leo eu que, que hai chips e que, que vamos a mutar vacina, Efectivamente, toda esa xente que, notaba, que se puña eh? vacina sí, eh, O wifi, miña, non nota que o wifi pilla que o pilla mellor <laughs> Me isto realmente é un tirrite, dilema Bueno, para tirrite, aclaralo. Pero, tirrite, pero a coña é que a un amigo meu que é enfermeiro Chegaron ya... <risa> <risa> Tiñan a coña en urxencias, vale? De que... E ti, e ti, uh -huh. Desto de entroulle un día, estaba no box con unha señora que era estética destas de, de no, no porque ah, le as vacunas, estas no, as vacunas, lo outro, yo... tal. E outros coitou no fora do box, no, e entrou. Eh, oi, oh, ti que ti que agulla usas para para tal, porque eu usei outro día a vermella e eh, que non me acordo, teñen colores, no? Eu sí. usei a, a o capilar sí. vermello e non pasa ben o chip. <laughs> Cando lle das yeah. non pasa ben o chip, tal. A señora quedaría... Claro, a señora Patricio. non sei, pero Iso pues, tamén é un pouco dilema, porque eu agora digo así de broma, non sei que, pero ata que punto se pode facer bromas con iso? Claro, porque hai xente moi crédula, verdad? As... Claro, claro, eh? a min iso ás veces tamén me bota un pouco mí... atrás agora dixen así, un pouco sin pensar, claro, e sin estar aquí, Claro, pero porque estamos que estamos aquí, pero, pero claro. sí que é certo que hai veces, pero veces... eu cando, cando descubrín o terraplanismo non o terrachaísmo, que iso é outra cousa que inventou. Que iso é vida. outro tema. O terraplanismo, cando descubrín o terraplanismo, eu realmente empecé a tomar conciencia de que hai xente que está moi moi ida da cabeza, eh. Claro, pero é que tamén hai, quero dicir, se si faz o que se chama en inglés eh, cherry picking, que é como seleccionar cereixas, e só te informa sobre unha parte da, do asunto, hai claro. moitos, moitos vídeos e moitos artigos escritos en internet que no, avalan no, o terrachaísmo. Tiña o terra... un frato e un vídeo sobre eh, iso, no? de, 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 sí, de sí, como que, convencerte que, de que de que a, sí, a Terra era plana. Eran argumentos que se tampouco tes uns coñecementos de física super extensos que o podes desmontar en dos minutos, Que crees fácilmente Entón, claro, se lesto toda esa parte Acabas te convencendo de que é certo Entón, sí, pero iso é, é casi comprensible Pasa con todo, eh? non pasa sí, só coa ciência claro, É un... dicir, as redes sociais Tenden a sesgar os contidos Ao que a nos nos Obviamente. gusta ou o que nos queremos escoitar Eu digo, yo moito, sí, teño moita, moitas veces Esta conversación coa miña Lucía ¿no? de, que, de que Tampoucos hai que fiar en firme porque o teu timeline de Facebook ou o teu timeline de Twitter eh, promulgue mm -hmm. de que estamos na Terceira Guerra Mundial, tampouco vos hai que fiar porque iso é un 10 ou un 15% ¿Qué? da, da, da xente do mundo, sí, sí. vale? A que, a que testi te aí. Entón, Correcto. eh, ia, ia Noemi por outra pregunta, vale? En relación á pregunta primeira que che fixo, non? Non crees que a comunidade científica debería mobilizarse e criticar que se permita poñer a vacina Pfizer malia que o estudo só se fixo con 400 persoas. É moi técnica. Eh? É moi técnica, sí, sí. Pois... É que tampouco toda a comunidade... Quero dicir, tomamos a comunidade científica como que todos sabemos de todo e realmente os expertos en vacinas son catro laboratorios, cinco laboratorios que sexan. Entón, non sei canto ruido poden chegar a facer eses laboratorios e se realmente merece a pena, porque quero dicir, é máis importante ter a toda a población inmunizada que non tela. Mm. Entón, se empezan a crear alarmismo sobre certos temas que, no fondo, quizáis non se xan tan graves é máis importante ter dúas doses de vacina para ter máis inmunidade Pode ser pois... que neste caso pode ser que neste caso ouvexa vexa, si, sí, vale, moi ben Ovexa. eh, Pode ser que neste caso houbera tamén eh, certo interese comercial das farmacéuticas criticando a, a vacina máis barata eh, e poñéndolle casos de trombos e de historias para un pouco tirar por terra a credibilidade a credibilidade a joa, joder como estou hoxe a credibilidade dela eh <laughs> e poder vender can... máis Pode ser que can... xa iso, porque eu algo lle escoitei a Bono dicir diso. Sabes cando estás nunha charla e eh, alguén di teño unha pregunta. Bueno, máis que unha pregunta é unha reflexión. Pois eu creo que esta pregunta é un pouco dese estilo porque a sí. resposta vai no, un pouco... Emagora, no o, uma, sí, non, ocorreu má agora. eu o certo um, é que sobre iso non teño moita información e non... Non sei, can... non sei como se moven as economías das grandes empresas de vacinas, non sei se realmente é unha bueno, campaña dese de tipo. Todos temos, claro, todos temos claro a día de hoxe que os lobbies mandan moito. Sí, Correcto. É dicir, eh, a témola en que onte entrou a nova a nova tarifa eléctrica mm. e promovida obviamente por o lobby eléctrico non a promoveu o lobby da, da, da asociación de consumidores <laughs> entón, eh, os lobbies poden moito porque o diñeiro xa se di, poderoso cabaleiro dun diñeiro non? Sí, señor. entón, eh, non, non haberá e isto é unha lucubración miña non é nin sequera unha pregunta eh, mm. digo xa a ti para que ti digas Podería ser, non podría ser, non o vexo, sí que o vexo. É dicir, non haberá un interés un interés por trás de toda esta información, o mesmo que hai ese mesmo interés, por exemplo, cando de repente os medios de comunicación ao principio da pandemia todo era jiji jaja da pandemia, non é máis que unha gripe, etc. etc. E despois cambiaron o chip e de repente pasouse de, de facer gracia a meter medo, pero meter medo en plan de que algunhas cadeas privadas chegaron a crear eh histeria. Xa, cerro Pois eu, a verdade, cerro... <laughs> deixo todo isto aquí, pecho a porta e marcho. Pois eu non teño unha unha opinión suficientemente formada sobre isto, así que vou pasar a palabra e deixar eu, no, os lobis lobear que, que na que lobeira. Quen estea, quen estea escoitando isto, quen estea vendo isto ou quen estea agora no directo, isto non é unha afirmación de Fran da Lobeira, isto é unha lucubración, no, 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 é unha é... hipótesis. Sí, sí, sí. Eu entendo no Non son eu, non son eu teórico. ni evecionista nin terraplanista. Ollo aí. Non no son lobeirista. Lobeirista. Eh, e nada máis dinos, dinos a última pregunta que nos mandaba Noemi, que nos mandou aí unhas cuantas. Ay. Dinos... Eh... Medo me dá. Eh, no, bueno, mandou algunha máis. Espera, que me saltei unha. Vale. Por que se invirte? Por que crees que se invirte tan pouco en ciencia neste país? Cal é o problema a parte dos baixos orzamentos? E isto é es certo. Xa, isto é es moi triste. Porque temos, eu creo que, bueno, polo que mmm, contan así os colectivos que máis se movilizan neste sector e tal, é que temos unha economía bastante curtoplacista. Dá moito máis dun ano para outro, pois o turismo, é, eh, explotar outro tipo de riquezas eh, do, do Estado, que a ciencia, que é un, un investimento, digamos, a bastante longo prazo. E, por exemplo, agora que o co coronavirus viuse que in, invertindo rapidamente en ciencia podemos ter eh pois pues, métodos de diagnóstico, podemos ter pois pues, eh dispositivos que midan eh, o, a a cantidade de coronavirus no aire, etcétera, pero Agora acelerouse tanto por esa inversión tan grande de cartos tan rápido, pero de normal invírtese moi pouco e, polo tanto, vaise bastante lento. Entón, nunca se chegan a ver eses resultados que, que, que nos gustaría ver pois, pues, máis aplicados á tecnoloxía ou a cousas que poden dar lugar pois, pues, a produtos no fondo cos que se poida comerciar para ter un, un beneficio ou que teñan un, un impacto moi importante na saúde, polo tanto... Eh, sexan beneficiosos Porque entón, digo, eu, eu, creo que nos cabezas... falla ese cabezas ainas, é dicir... Bueno, hai xente formándose aí un montón. Hai moi bós sí, profesionais sí. e moi boa xente formándose, pero, pero son outras mm -hmm. as, as sociedades que se lucran desa, de, desas persoas formadas. Sí, ¿no? sí. Ao final, moitas veces, moita xente acaba optando por irse fora, se xa unha tempada, vénse xa para estabilizarse, porque ao, ao final as opcións que baraxas aquí acaban sendo un pouco frustrantes depende como manexiste tamén e como a sorte que vai tendo porque moitas veces é cuestión de sorte e de, de como che vayan sí, ponendo as galiñas pero eh, claro, é que en Alemanha por exemplo, tes garantizado un soldo digno e unha estabilización laboral que é o mínimo que se pide para calquer traballador entón, pois eu creo que o que falla é agardar a ver eses resultados e non ter o suficiente para acadalos e que por iso pois, non se ven os resultados, pois para que vou invertir en ciencia? Pois non invirto en ciencia, pois non teño resultados. E pois vais eh, facendo un pouco bola todo. Hmm. Faixe bola. Que... Eso dirá o, o, presidente dentro de 50 anos. Dirá, é que se nos fixo bola... Dirá, ai, non comparezco porque... que es que se me hace bola. <laughs> <Se> me... <laughs> non comparezco. No. Mm, en streaming como Como serán entiendo? as, comparec as comparecencias dentro de 50 anos como serán en holograma. Bueno, siquiera, siquiera será Eu penso que serán en holograma como en Star Wars ou algo disto. Xa, o tipo xirando, en plan. Xa fora, quen fora e Albert Rivera, non? Xa se presentara en algunha conferencia en formato holograma. Penso, idea. Pero que ten que, ser, ten sitio. que ser de risa. Ver un político holograma. Hai que fliparse, que fliparse Sí. Dicíanos aquí tamén Noemi que recentemente saiu a nova en España de que, de que o sea, a nova de que España vai crear unha axencia espacial española. Vel un disparate ou crees que traerá moito desenrolo? Como temos un ministro astronauta, moito estábamos tardando en, <laughs> en ter unha xentía. Pues, eh, non coñecía esta novo, certo? Que non me coñecía, el DASMA exclusiva. Así que... Tampouco sei como funciona para nada a, o sector do, do aeroespacial así que non che sabería decir oh, me supoño que é unha riqueza porque sempre que se fagan cousas que vayan poder xerar emprego a xente que se está formando desas especialidades e que non teña que marchar fora para exercer a súa profesión pois pues sempre vai, vai ter a riqueza bueno, a ver, para... sempre está aí o amor-odio que lle profesan a Elon Musk polo estar polo Starlight este, no, polo pola rede esta sí. de, de satélites que están os astrónomos aí sí, cagándose en, todos en todo, os... eh. Están os astrónomos que non poden e, sen embargo, están os da carreira espacial dicindo que ven un cohete que, que un aterriza covete. e despega, eh? un cohete que aterriza e despega así, solo lleno, por favor. Dalle, <laughs> gas. Moitas gracias. E sí. eh, eh, a última de... No, esta era a última de a última de Noemi, entón bueno, Noemi puxo unha moi difícil. Mensaxe para puxoche Noemi, difícil, Noemi. estuda difícil. menos sobre estas cousas porque <laughs> mima, eh? Como xa leva vamos... O que te contraten en que ciencia porque son También. preguntas de nivel. Bueno, poderían, eh? Poderían que Noemi é das que non para tampouco, eh? Que están mil historias. Ten aí la ten media laranxa, ten eh un poquiño o tema de galego para boomers. Vale, está aí a tope, eh? non para, sí. non para esa muller tampouco. Eh, entón vouche facer unha pregunta que tamén lle fixen a Darío e que levaba tempo sen facer, porque esta pregunta é das que me esqueceu facerlle a determinadas conversas que viñeron antes ca ti. Entón, uh -huh. primeiro vou aclarar que esta é a penúltima conversa da Lobeira desta segunda ah. tempada. Que me dís? O dentro Exclusiva. de 15 días... Dentro de 15 días virá por aquí Leti da Taberna a dar o peche, mm, a dar simpático. o peche mestro, o peche mestro antes do verán, vale? Entón, parará por aquí Leti da Taberna e, e faremos un parón nas redes da Lobeira, menos na de podcast que teño programado todo o verán de podcast, vale? Coroí. Xa están todos programados todas as conversas a anteriores nivel. da da primeira conversa, están programadas a unha por semana. Entón, non Poderedes parar de escoitar a, a miña terciopelada pelada, a miña terciopelada é preciosa voz. Que pero eh dicirvos que a produción en Twitch parará dende x, eh, dende xullo, eh todo todo xullo e todo agosto, e uh -huh. a produción en YouTube eh somente se reducirá á creación das listas durante xullo e agosto, nada máis. O resto parón total e absoluto ata setembro, que viremos cunha nova tempada das conversas da Lobeira, máis cunha volta de, de porca. Vale, daremoslle unha voltiña para meter bueno, novas cousas e facer sorpresitas. No, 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 novas ideas que bulen na cabeza. Tamén virán novos programas cositas. de podcast, se vienen cositas, gente. Síganme para máis recetas. Síganme para máis... Ma... Entón, entón, <laughs> para máis tutoriales. Entón, que, que, que duros se me fan eses tutoriales. Eh, pues salvan ben cousas, eh. Salvan ben cousas, pero moito agradezo God bless. que Xacobo lles este dando unha volta e poñéndoos en galego, eh. Moitos deles, porque porque que hai algúns que son improvisación pura e dura, eh. Está o tipo aí, vamos, na cero edición. Eh, entonces a pregunta é, a quen che gustaría ver na terceira tempada das conversas da Lobeira? é a causa de que eu este aquí realmente, porque darío Coido que dixo muy, que eras ti, sí, decís. O moi traidor nominou ah, ah, o, ah, o se sea, diga. o sea, odialo por por nominarte a estas cousas, que má. Home, por suposto, este sí mer, mal. este Ahora... por pola noite que eu podía estar aí. Espera, vou poñer as gafas de chorar, que as teño Las aquí. As gafas de chorar son importantes. <laughs> son boas porque además eh, van de Eh, son estas Dan gafas son ferrolanas. Eh? Son ferrolanas, boa cousa. Son ferrolanas, vamos ¿no? a facer pues publicidade. Eu... Como si sí que sabía, como si sí que sabía que esta pregunta lle fixeras a Darío antes de conectarme Steven en wow. eu aí, cabila cabila. Entón estive pensando que a min porque o que o que eu escoito moito, me gusta moito escoitar é as Woman's Planners. Okay. Entón, se puderan vir por aquí a contarche así algo interesante, calquera das tres residentes ou das que levan convidadas. Profe, a malvada profe, por exemplo. A malvada profe, encanta o mundo do podcast, está agora xa metendo os dous fregados, tivemosla o Luns en Ecos de Xigantes, e dou fe que unha convidada vina, luxo. Vina, vin un anaquiño. Non vin enteiro, pero vin un anaquiño. Tanto a Sara como ela, como o Carme, como bueno, o Janito, igual tamén se anima a contarche vida en memorias. Así que esa é a miña recomendación. Ou Algo había plantexado xa, xa. xa, eh? Algo había plantexado. Había... Ah, bueno. que non traigo eu novedades, nin nada. E por último, aquí. porfa, dime eh, outra que tamén... O número de conta. Anota aí. No, cinco. No, de... <laughs> cinco, cinco, cinco. No, como os americanos, non? Sí. Eh, Bota no. salvar Carmela 111. No. Uno. Eh, que canle de YouTube che sorprendeuche no, no, no último mes? Ai, mira que fai que non consumo eu YouTube porque últimamente, pues non, eu era super visionadora de YouTube, pero últimamente non estou vendo así nada. No último mês, pues me gustaría. Eu o que agora vexo moito son as receitas de Adriana de Galicia en P, pois pues aí as súas galletas veganas, os seus xabóns de, non sei que o champú, eso entretenme moito, a verdade. Gustáme porque... moito as de Carmen Rey eh... tamén, eh. Está moi bendita. Pues, Carmen Rey. Carmen Rey, sí, Eh, pues fartura, levar... fartura, pongo fartura. O... A icona. Pois pues me sorprendes a min Carmen. Están lista, eh, dende o mes pasado. Rey. Joder, que pasa? a veces non me actualizo. <laughs> Carmen Rey, escrito Rey... Carmen, espacio, Rey. E se non buscas fartura, e xa che ese. Bueno, se non vexo... Está no en tengo... agora.gal, eh. Vale. Ah, pois pues mira, que dame... Ai, ai, pois pues non coñecía. Ui, ui, que de receitas aquí. Un montón aquí. Pues mira, de receitas. Mira, esta é a canle ¿sí? que máis me sorprendeu no último mes. 1.200 suscriptores, mi má. Sí, sí, está aí sí, arriba, estái arriba, está arriba. Vale, pois, vale, pues, eh? está arriba. pois, Carmela, agardo pasaras tan borrato como pasei eu. Porque, é certo, sí. non chego mentir. Aprendi moito, xa podo ir, xa podo ir, xa podo ir dormir, tranquilo que hoxe xa hai que dar algún deses libros, hai que dar algún deses libros. A vería. Este verán, este verán na miña okay. hamaca, na miña bueno. na miña hamaca ali no hamaca no libro. Amaca non viaxe cámara. Fixe no moito, eh, o de hamaca libro, eh. Viaxe e cámara tamén vai a ver este verán. Tamén vai a ver, bueno. Sí, sí, teño pendente aí un, uh, un par de conversas ao vivo. Ao vivo, ui, ui. Ao vivo, ao vivo, en va. directo. Pero, pero Diso enteradedes vos en setembro. Entón, eh moitas grazas temporada. por pasar Nada conversa a conversa da Lobeira, moi amena, remen moi... moito. A coas de... ga... coas gafas da a fantasía e de... tamén Me coas gafas, hai que leválas sempre postas. E tamén Buen coas gafas sempre, da bioquímica e da ilustración científica. Eh moitos azos e moita paciencia nese campamento. Eh, a ver que tal, Fai me meter ilusión. É que que eu, que eu todo, todos os que lidiades claro que supporte, con ande. con crianzas non sabe o que vos admiro, porque eu... eu son moi neneiro, pero perdo a paciencia moi axiña. Entón teréis reforzo de xente que sabe de verdade, así que bueno, deixareime guiar. <laughs> bueno, pois pues, eh nada máis, Dar xas grazas. Pues nada, y... grazas. Frank. A todos os demais unha aperta moi forte. Iso, grazas por andar por aí conitados. Agora, agora vou facer o final e despois seguimos falando mentras fago a raíz de todas estas cousas, vale? Pero agora vou facer o final. Vémonos noutra e apertas. <laughs> Agora máis me buscar ti que tens o Twitch aberto porque vese que eu tiña o Twitch aberto tiño, e tirei toda aberto. a terra. Entón, está o Hanabi Alfredo por aí. Porque creo que iba a facer a, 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 continuar eu... un xogo que empezou onte. Pode ser, é que igual non o sigo, a ver. Hanabi. Entonces, Alfredo, en directo, si. Sí. Imos facer unha raid. Hanabi barra baixa Alfredo. A ver, ímoslle facer unha raid, entón a a a Hanabi estiven vendo o xogo onte e gustanme moito a min os xogos de susto estes. Mólame un huevo. Sí. Sí. Eu dáme moitos sustos sustos, entonces non. outro día cun de zombies e onte empezou un do espacio, que ti eres a computadora da, na, sí. da estación espacial. Esta. Estou vendo, que bueno, esto porque acabo de agora, e vexe así un planeta e tal, así que será... Ah. Seguimos con o observation, efectivamente. Entón, Raiz, a ver se si escribe isto, agora, espacio, con B, entendo Sí, barra baixa, barra Alfredo Barra baixa Non ten ningunha barra baixa antes de Hanabi, non? Non A ver se si a quere A ver se si eh, a quere Xente eh, por aí sí, vos sí que aquí ides. xo Imono, Ide vos unindo Marchais, a raiz e vamos a uvear ali o Hanabi e mandarlle unha uveo forte unha u uh, Despois xa ides a donde que idades pero iden a raiz e vos dal o beuros un... e así podedes xuntar Moitas grazas, Carme, unha aperta moi a forte A logo, chao, ta outra Deica, deica Que, que misterio é isto das raids? Si, aí na encima, cando a cousa vai lenta Ah, pois pues, si, sí, mira Estás realizando unha raid con total de cinco participantes bueno, Non está mal, non está mal. Cinco Dice, que tal, Fran? A hora da zaoito, sin divulgar Non está mal Dice que ele estaba xusto Vendo isto antes de poñerse a A raidear Así que eso Pois pues moi ben